Pois o ciclo responde a unha cuestión previa das que se adoitaban durante moitos anos responder no Consello da Cultura, que era precisamente que era o propiamente galego da cultura, e pensamos que esa pregunta previa sobre que concepto de cultura estábamos utilizando pois era de relevo, non sexa que nos atopáramos ca sorpresa de estar empregando pois un concepto moi herdeiro de tradicións do XIX, moi estáticas, pouco dinámicas, ás veces un tanto esencialistas, e polo tanto responde a esa pregunta, crítica, debate, porque ao propio tempo non somente se trata de incorporar disciplinas, materias, olladas diferentes, senón perspectivas que moitas veces están en conflicto. E esa idea de conflicto cultural, de pluralismo interno, pois queremos tamén subliñala. Por lo tanto, non é só a novedade, recoller os debates máis recentes en diversos ámbitos sobre a idea de cultura, senón tamén os propios debates e conflictos, ás veces ben agudos, en derredor do que debemos entender hoxe por cultura. Pois é difícil, claro, porque veo moita xente moi interesante e ademais con aspectos moi complementarios. Algúns máis mediáticos e coñecidos, como Slavoj Žižek, pois tivo unha moi sonada intervención, pero tamén porque fixo unha ponencia extraordinariamente seria, rigurosa, moi elaborada, tan requintada foi que nos enviou ao cabo dunha semana un texto completamente novo porque se separara, como adoita facer polo demais sempre, do texto original enviado. Pero as intervencións, por exemplo, de Ernesto Laclau, de Chantal Mouffe, de Anne-Marie Thiès, foron de extraordinario interese sobre os novos movimentos sociais en Europa de Donatella de la Porta. Félix Duque tivo unha interesantísima ponencia sobre a non-cidade, en fin, sería difícil distinguir porque quen máis quen menos tivo unha aportación que foi de moitísima utilidade para os participantes do seminario. Sí, a aportación consiste máis que en incentivar en conectar co que xa se está facendo, porque máis que un público temos públicos, tanto na consulta na rede das ponencias, canto nos asistentes que, segundo o tema, pois van variando. Pero a idea é basicamente conectar, mesmo a petición dos propios participantes, con temas que están a debatir hoxe aquí, que son de relevo hoxe aquí. É dicir, non se trata de traer a última novidade para xente supostamente indocumentada, en absoluto. Xorde precisamente de conectar con debates, con prácticas artísticas, culturais, moi innovadoras que temos hoxe entre nós. O que pasa é que non se adoitan coñecer, pasan desapercibidas outras veces, e que necesitan tamén un ámbito onde discutir, digamos, contrapoñer e contrastar o seu punto de vista con persoas que levan traballando nesto noutros lugares. Pero a perspectiva é precisamente conectar con máis que impartir unha lección de isto é o que se leva hoxe en día.